Jesús, o fillo de María e José, naceu nunha humilde morada alá na Xudea de hai moitos anos. Tantos que xa casi non me lembro. Baixo os patrocinios dunha xente fervorosa, cando unha nova fe comenzaba a tomar forma, unha nova religión que chegaría a ser a máis importante do mundo. A xente, ansiosa de ter un guía espiritual que lle dera sentido ás súas vidas, proclamou o Mesías, o Salvador. El, marcado por a ignorancia dos inconscientes, tivo que vivir sometido ao seu propio destino. Esta pode ser a súa historia. Isto non pode ser así. Cálmate, por si, que che van subir os valores. Pero como queres que me calme, vendo o percal que teño diante, non me bastaba con ter un fillo de vento que ainda me saiu da cafá. Vai, o patar. Non me ventos, non me ventes, non falo que pronto perdido, senón. Tío que tes en un vicio, e o que queres é esperar a teu fillo para vivir a Pontevedra. Oh, rapacinha. Filho, mira pai, filho. Se se arrepende 30 anos. Se non vale, cuidado, que vai a traballar, que tamén traballou o máis que queixo. Xa saímos. Manda forza, tantos homens como hai no mundo. O fumador é máis burro. O burro serei, porque comigo famo non pasas. En cambio, este galdrán, me parece a mí que vai fazer bien. Calma, xefe, que seguro o meu solo teño dereito a todo, sobre todo por riba de todo. Outra vez os meus sonhos e as palabras dos inimigos. Xa pasaron 30 anos, pero que se pasaron por aí mal. En canto que a ti che concernen non vivir outro patado. Veña, home, non te poñas así. Xa verás como todo sale, según os designios. E no futuro, ata pode que escriba un libro sobre a nosa vida. Xa pensei no título, a Sagrada Biblia. Mira, non sei o que significa, la sabe, verdad? Non ci deve la Biblia. O que van só a ver son as tripas deste galdrán, cando teña fama de un bolo prato de agua. Non te poñas así. E confío un pouco no meu fillo. Tu dices que talento ten. Quen sabe se algún día será un pintor famoso. Sí, claro, sí, que claro, eu penso que máis que nada con o país trae moitos que repetir de cosas. Basta, non aguanto máis. Vale, así é imposible pintar nada. Marcho desta casa para notar os máis motivos de queixa. Sabe de cando volveré. Igualiño caso. Baito, agora se volta a feito un homem. Dame a espina, a partir de agora non vou facer máis que chorar e chorar.
E así foi como Xesús deixou a súa tranquila vida para forxar o seu propio destino. Inseguro, dubidoso e moi inesperto. O certo é que vagou durante 40 días sin pena nin gloria. Uns din que polo desierto, outros din que sabe Dios onde andaré. O certo é que sufriu toda clase de tentacións, mas él, firme e decidido, logrou volver a senda do seu destino. E así foi como coñecí. E aunque de mí pouco se fala, o certo é que a miña presencia axudou a forxar os cimientos da súa historia. Que sei que facer cousas moi ricas. Farei que desexes o desexo. Pero o desexo non te merece. ¡Socorro! ¡Que me queren trabar! Ti debe ser a famosa raposa. Que visto, niño? Acaso non che gusto? Ven a pagar un pique chamada de unha vestida. Raposa! Como dicía que de nai, ten cuidado que non debe rapar. Que hai moita raposa solta que te de querer trabar. Que pasa, tronco? Que tal te va el body? Que che pasa no mentrudo, tarudo? Como dice? Xa vexo que andas máis perdido ca un pingüino no polo norte. Anda, senta aquí e toma un faradillo de sardinha. Que dice? Que fumes, carallo! Isto non me sexará mal. Ou vai ou racha. Pero isto chega como forma de inferno. Vamos a la interpretación. Soy rica, tocou a lotería, queres un pouco de dinheiro? Ven conmigo, Joaquiño, serás un nome moi interesante, te pagaré que ver. Deixa de revisión. Que bo estáis, típico. Non queres un treguillo, rapaz? Digo, che, que che vai quitar as penas todas. Non me tentedes máis. Escoita, rapacinho, descargo, queres ir ao cargo? Pagará chirilicia corrupto, pero terá moitos cartos. Hazme caso, médica político. Agachou. Ei, Marcada.
ten premio seguro. Deixadme en paz. No toco máis vivir neste mundo. Entón, diste que meu tío te botou da casa. Pois sí, di que son unha cara, que xa te quedado para ganar a vida. Canta sabiduría ten meu tío. E ti, que decides? Anduve en barraca por este mundo cruel, e non ando como escribicio de nada. Escoita só, o meu lugar, teño moito talento para a pintura. A ver, ensíname algún lado. Fixe un alto retrato. En verdade te digo que ti algo tes bondade, pero que se di talento. A ver, Jesús, xa te queres arte, proba posto teatro, que quizás sexa o teu. Mira, Jesús, tes unha sandalia sola. Que faz, Suárez? Nada, home,
son cosas da Biblia que di que teño que bautizar. Ti non fagas caso. Mira, ali está Lázaro con as mulleres. Vai ao marido e me presta algo, a ver que tal o faz. Ai, fillas, se virais o mal que ocasión. Estaba eu paseando tranquilamente pola horta dos olivos, cando se me chegaron polas costas del patrón, e tentaron a arrestar. Ai, señor, que Luis! E como para te fazer unha vida? Ai, pobre, tan colocada, meu pobre, e que fixeche? Eu derrete un castrón no dedo. Sígame, sigue. E que máis? Veña que nos quedan comunicadas a todas. A ver, Lázaro, que nos pesican as manos. Tonto, pero perros da xente. Cucu, vai, a que non sabes quen foi? Pero que susto nin tomaba. Lázaro, levántate e anda. Que tal o fixo? Ti dales para a política. Dese que a xente quedase contigo. Búscame o mestre. Quédache ben. Desde agora en adiante irás facendo milagres polo mundo. Que saberás como consigue discípulos para ensinarle os teus conhecimentos. Pero que temos que conseguir un sitio onde dar as clases. Falarei con Bebé a ver se me deixo soportar. Está decidido. Isto será o teu traballo. Que che parece? Bueno, se foi a Simón e Andrés, a segunda que se vive. Antes de milagro,
Está ben. Acepta. Pero ti, desde agora chamaraste Pedro. Pedro? Eu chamame Simón. Chamaraste Pedro. Simón. Pedro. Simón. Oh, Pedro. Pedro, non se fai iso. En verdade vos digo que máis pautas se non hacemos. Dale o pan e multiplicarei. Ala, desde aí tenes. Antes tenes un pan, agora tenes 3 pan. Milagre! Milagre! É certo! Agora temos 3 casos. Mestre, ensina os teus conhecimentos e iremos contigo por onde quer que tu vayas. Outra cousinha, mestre. Ti que fan milagre, non te enseñamos os cociñar o pan. Sempre un café. Quanta Galicia no mundo. Ala, desde aí tenes. Peixinho fresquinho. Ala, comer en paz. Pero son un peixe pouco rarinho, sí. Estás seguro que son de Bolivia? É que son peixes de fondo. E no fondo os peixes son planos. Nos comemos. Milagre! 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 Mestre, llévanos contigo e ensínanos todos os teus conhecimentos, que seremos moi aplicadas.
E iso certo, nobles de armas. En verdade nos digo que sodes unhas preas. Se alguno de vos está libre de culpa, que tire a primeira pedra. Calades, cadenas. Digo, Filipe. Gracias, Señor. Es un don. Ensíname, mestre. Te prometo que deixaré todos os meus vicios. Irei contigo en feira que vayas. Entón, diste que se conseguiche salud. Pois sí, xuntei unha luz deles e están desexando que les ensine os meus conhecimentos. Ben, o seu sacerdote me ve e vai-me deixar o seu portal onde dá as plastas. Ben, que te ensino que non ten para ti. Todo o mestre ensina nun templo. Este será o teu templo. Que che parece? Está moi ben. Vou buscar os meus alumnos e comenzaremos as clases de inmediato. Vai, que eu vou preparando todo para ti.
cálculos. 2 por 1, 2 dividido entre 2, 1 más 1 son 2 menos 1 solo. Pero, mestre, esto sabemos de servir. Cuando nos decimos otras cosas, quién somos, dónde somos, dónde vivimos, esas cosas llenas de incertidumbre que dan tanto que pueda ejercicios. Sí, sí. Hay que comenzar por el principio. Muy mal, castigada a escribir 40 veces, no se discute la sobre del mestre. A ver, Tomaso, lee esto. Mi mamá me mima. Yo mimo a mi mamá. Muy bien. A ver, Matea, Sí, mestre. cántame la balada. Na súa cabecilla, e por máis que daba, non se marcaba. Muy bien. Mestre, ahora está negociando. Muy mal, Bartol. Castigada a escribirlo 40 veces, no se copia la clase. Dale, perdón. Mestre, que yo disse, non aguanto máis. Mestre, no me ocurre estar tan tomando sentado. Mestre, estás esperando cargadas, te vas a queimar. Hay que me llevaron a la mesa. Mestre, por nada de tanto escribir. Está bien, todo se le cree. Tranquilo, primo, no te alcoholices, que todos los principios son duros.
hoxe é a vosa maldición. Todos aprendeste ben, esa prueba de engañar a vida. Esta será a última vez que tenemos juntos. Ide polo mundo, e dade a conocer o que vos ensinei. Ainda que último me vai vender, como un traidor. Non pode ser mesmo. Non somos os teus seguidores e nunca te fallaremos. Son peúnes. Eu seguirei hasta o fin. Ti non, ainda que me negarás 3 veces antes de rogar ante dúas. Iso nunca mesmo. Antes cortolle a orella ao traidor. Está cara de bacalao. Estate quieto coa espada que te va a arrancar al dedo. Mestre, acaso son eu? Sempre fui o teu seguidor máis. Ti eres a traidora, e por tanto dudas. Xa sabía que tiña que ser esta e ata esta. Mala pécola, dale anda, tanto che pagaron. Está ben, confeso todo. 30 moedas nada máis. A que vexades que non son cómicos. Pardos, non me ves que está dando clases sin titulación. E un pillado, tanto de pedo. E así, ainda é un tema non estamos. Cadade, maldranas. E ainda acabaremos mal. E ti baixeus a falar eles. Agora, comámolo ao meu pan e levámolo ao meu reino. Que ainda queda moito caliente. Iso mesmo. Vendamos que o viño é moi bo e brindemos polo noso mestre. Ai, Xoanxa, e sempre igual, nunca cambiarás, non? Non, se ao final, pero acaso que no viño, ainda vas perder a cabeza. E así foi como Xesús conseguiu ser un gran mestre e fixo que os seus discípulos aprenderan os seus conhecementos e seguiron os seus pasos. Mas o destino tiñalle guardado unha mala pasada, pois as envexas dos mandatarios confabularon para destruílo por medo ao crecemento do seu